Este que teño aquí é un libro titulado Versos e viceversos, escrito por Antonio García Teijeiro e Juan Carlos Martín, e do que nos vamos a extraer un dos seus poemas para intentar recitalo de xeito colaborativo. Cada un de nós vai a recitar un dos seus versos, pero coa creatividade que se vos ocorra. Eu fixen dunha maneira, pero cada un de vos podes facer como que irades. Nos podemos disfrazar, podemos buscar diferentes sitios da casa onde podamos recitar o noso verso, con elementos, pero sobre todo o importante é ter un libro na man, aberto ou pechado, que é como se titula o poema que nos vamos a ler. Vamos alá. Libros pechados. Que soños roubados. Libros abertos. Sorrisos e acertos. Libros pechados, barbeitos seados. Libros abertos, outonos expertos. Libros pechados, 1000 versos calados. Libros abertos, fermosos concertos. Libros pechados, tesouros guardados. Libros abertos, abrazos ben certos.